Bueno, pois nós temos unha visión altamente positiva da visita da señora Merkel a Compostela. Entendemos que é moi significativa e dun alto valor simbólico en moitos aspectos, en varios frentes, e non só do punto de vista turístico, sin dúbida, pois é unha promoción moi importante para Compostela, para o Camiño de Santiago e para o conxunto de Galicia, pois que a señora Merkel pois este aquí estes días, pero sobre todo ten un simbolismo político moi importante, no sentido que é un recoñecemento explícito de que España xa non é considerada un problema no eido internacional, xa non é considerado un problema no ámbito da Unión Europea, e hai un recoñecemento ás políticas reformistas e ás políticas anticrisis que se iniciaron por parte do goberno por parte do goberno Rajoy no seu momento, e que conseguido que os indicadores que viñan anteriormente do goberno socialista se mutasen. E levamos xa a un período de varios meses, de varios trimestres, con indicadores positivos no eido do crecemento, no eido da reducción do paro e no eido do incremento do que son os afiliados á Seguridade Social. Co cual, é un recoñecemento explícito ás políticas do presidente Rajoy, ás políticas que se están impulsando desde España. Acabo de mover la cámara, míramela